subirnos ás táboas da man de Fran Rey co Ceip do Calo, non é plan de baixarnos do escenario. Que opinas, Josema? Josema. Ves que importante é no teatro seguir o guión? Que simpático. Totalmente, Laura. Mais aínda nós que temos fama de teatreiros. Sí, pero bueno, aquí temos unha gran teatreira, incluso máis que nós, que é Mariña Pena Blanco. Benvida. Bueno, presentamos. Mariña é integrante da Asociación Cultural Improductivas no club perdón si o pronuncio un pouco regular, Clavicémbalo de Lugo. Sabes o que pasa, Mariña? Que con Laura levamos xa unha mañá de atragantamientos. É normal. É venres para todas. É normal, o final da semana é o que ten, acumúlase todo e ninguén sabe decir clavicémbalo. Bueno, pues deixo que pronuncies ti si que. Grazas. Onde traballas con proxectos, traballaches tamén en Tarabela Creativa, que fixeches obras como Boa Sorte Mala Fama, e tamén a Tarabela Ambulante, que esa chegaba como máis ao que tamén queremos estar aquí, cos nenos, non? Tamén estuveches dando clases a cativos con anécdotas moi interesantes. E nada, despois desta presentación queremos saber un pouco, despois de toda a túa traxectoria, pois que é para ti o teatro e como crees que pode influir na xente, sobre todo como crees que pode beneficiar pois a rapazada. Unha pregunta super lixeira, así para empezar. Sí, bueno, para romper o xeo, non? É o que penso todos os días, que é o teatro. Pois, mira, o teatro, ademais de disciplina artística e linguaxe e todas estas cousas super intensas que di todo o mundo, eu vou decir algo que ao mesmo tempo pues, tamén di todo o mundo, que é unha forma de entender a relación cos demais, é unha forma de expresarse. A min o teatro que o levo facendo dende moi pequerrechiña na Estrada, un concello que mellor vos sona, por algún motivo. Por lo que sea. É que xa me parecía raro que Laura Calvelo non comezara a presentación dicindo ela é estradense. É pura cepa, 8 apelidos estradenses. Bueno. Wow, nada menos. Pois eu empecé a facer teatro na Estrada, na Escola Municipal de Artes Escénicas. Empecé con 9 anos, entón, non sei cando se empezan a formar os recordos, pero case todos os meus recordos están marcados por, en algún momento da vida, subirse a un escenario, facer unha improvisación, memorizar texto, construir personaxes. Entón, para min é unha forma tamén de relacionarme cos demais. É unha cousa que tamén intento levar pois a outros ámbitos do meu traballo, que, como dicías ti, Laura, traballo con nenos, traballo con compañías de teatro, e agora pois estou intentando facer obradoiros de teatro e de técnicas e ferramentas de teatro, de improvisación teatral, para conseguir aplicar no día a día, ou seja, como a axilidade mental que ti podes chegar a desenvolver a través do teatro é algo que che pode axudar no día a día. Así que, para mí, o teatro impregnou todo, finalmente. Está o teatro e está o cine. Como que sempre se deu ou pareceu máis importante o cine, ou parece que ten como máis boom sair na tele que... O máis mainstream. Bueno, perdón, mainstream. Claro. Século XXI. Ella bilingual. De repente. Idiomas, querida. Disculpa, vale? Sair como na televisión e como que o teatro sempre se ve un pouco máis infravalorado, sí, como actividade extraescolar, está ben, tal, que non sei que. Sí que é certo que no teatro, como é algo que ao que tes que ir, que non o tes na casa, xa, tes que moverte, entón moitas veces pois nese desplazamento perdemos público potencial. Non nos veo a ver tanta xente nova como a mí me gustaría, pois polo contido da obra, ou porque ao mellor había cousas que pasaban que apelaban directamente a estas persoas novas e así, senón que nos viñan a ver especialmente pois xente moito maior. Hubo lugares nos que o mellor pois nun centro social ou nun teatro onde o público habitual ten entre 50 e 60 anos, había xente entre 50 e 60 anos, e por moi mainstream e woke e anglicismos varios que fose a nosa obra, pois seguía vindo esta xente. É complicado e creo que o rollo por exemplo, das plataformas ou dos cines e así é moito máis fácil e moito máis accesible. Son dous mundos distintos, dende logo. E a min, o sea, máis aló da distribución e do consumo, interésame a parte previa, a parte de preparación, porque
improvisar está moi guai e todo eso, pero nunha obra de teatro que faz unha xira, que faz tal, entendo que hai un proceso de preparación longo das personaxes, como é ese proceso e como é sumerxirse nunha persoa coa que igual non tes nada que ver. Buah, eso é unha experiencia. Eu nunca fixen teatro de forma profesional. Con profesional quero decir dada de alta na Seguridade Social en régimen de... Wow. Claro, que é unha cousa absolutamente común. E a primeira vez que me ofreceron dixen eu, que va, isto fago gratis, levo facendo gratis toda a vida. No, chicas, hai que cobrar polo que faz e tal. É moi importante, pero que o teatro profesional ten esta historia de a oportunidade de preparar previamente durante, eu que sei, un mes, 2 meses de forma moi intensa unha obra como foi, por exemplo, Boa sorte, mala fama. Para público adulto, eran 2 horas, éramos só 3 mulleres no escenario, era moito traballo e foi moi intenso. Eso para min abriuse un mundo de que é isto de unha residencia artística. De que me estás falando? Como que teño que estar aquí mañán e tarde? ¡Ah! Isto é genial, porque estás focus neso. Con toda a túa atención en preparar personaxes, relacionarte coa escenografía, relacionarte co atrezzo, cas túas propias compañeiras, encontrar un código en común. Iso é intensísimo, cansadísimo, pero genial. É moi, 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 moi guai. Bueno, é que ese é como a maxia do teatro, non? Porque pode como que causar, pois o que decías ti, un pouco máis de, non sei se perece a palabra, pero parece máis cómodo ir, o sea, ver unha peli na túa casa que ir ao teatro, pero unha vez vas ao teatro como que ten algo cautivador e claro, os nenos, pois igual ao principio non conocen moito este rollo do teatro, de actuar, que non sei que, pero unha vez empezan, eso atrae o teatro, non? E aparte ábrelle como moitas portas de poden ser todo o que queren ser, pero practicado ou improvisado ou que te vexan incluso ser ti. Sí, eso mola moito porque o que dis ti, de mesmamente no proceso de buscar outras personaxes, encontras cousas túas super curiosas que che gustan e que as queres explotar. É unha cousa que mola moito dos nenos como actores e como actrices, esa forma de construir absolutamente creativa e genial que teñen, e como espectadores, eles contestanche as cousas. Ti estás no escenario facendo cousas e de repente dinche, me aborro, e ti dis, jole, que fago con isto agora? Pois vou contestar, si tes pé e se cho permite o texto que estás facendo e a obra que estás facendo, pois vou contestar, interactúo con el. Na obra infantil que temos interactuamos todo o que podemos, porque os nenos gústalles eso. Non por nada, en Dora la Exploradora hai un par de segundos de ¿dónde está el mapa? E os nenos contestanlle a tele. Que pasa? Que no teatro o personaxe co que ti falas vaiche responder de volta. E incluso os máis intrépidos despois veñen e che din, pódeme sacar unha foto contigo e cos teus muñecos? Claro que sí, fai o que queiras. E síntense metidos, ou polo menos a mí me dá a sensación, porque nunca yo preguntei, vaya, pero é como se estiveran metidos en unha película que acaban de ver. Bueno, para cerrar, Ponte nas Ondas será presentado a finais deste ano como un modelo de boas prácticas co patrimonio cultural e material para o mundo por parte da UNESCO en China. Non che vou preguntar nada por China nin sobre Ponte nas Ondas, sino que se tiveras que elexir unha peza teatral de Galicia que reflexe a idiosincrasia ou a forma de ser que temos as galegas e os galegos, que nos represente a nos como país, unha peza galega, que levarías a China? Ictus de Chévere. Guau, que rápido dixeches. Wow, Sí, Porque porque non estaba planeado. non estaba avisada da pregunta. No, porque a min fai pouco e un pouco salindo de boas prácticas, creo que é unha obra que combina moi ben a historia que conta, co formato que o conta e co código, porque é unha obra inclusiva. Está feita para todo tipo de públicos, videntes, non videntes, ointes, non ointes, e bueno, pues por levar a China e presumir de cousas chulas, pois Ictus de Chévere. Que é Chévere? O sea, sinceramente, quen nos recomendaría Chévere? Totalmente. Bueno, pois seguimos coa xornada. Moitas gracias, Mariña Pena, por achegarte os micros de Ponte nas Ondas. E seguimos.